semana que fixemos o que é a concentración da folga do martes, pois, bueno, seguimos na mesma situación. Seguimos dicindo que se ten que cumprir dunha vez por todas a lei da cadea alimentaria, na cal, que non nos permita vender por debaixo do noso custo de produción, non? Despois tamén, o tema da línea de axudas da PAC, na cal, sentimos, en este caso, unha discriminación no tema da vaca nodriza, donde a prima está en 85 euros, conxelada dende o 2015, tampouco non se viu o que é incrementada cas continuas subidas do IPC. Entón, creemos que estas son dúas medidas que necesita o sector rapidamente que señan atacadas ou melloradas, e despois tamén a problemática que temos co lobo é ca fano silvestre. Nós pedimos que alguén dende a delegación do Goberno ou da Xunta de Galicia atenda as nosas peticións, que de momento naide se puxo en contacto con nós. Temos unha ganadería de vacas, Casa Périto de Becerreá. Estamos producindo unha carne como hai 40 anos, aos mesmos precios, aínda que todo subiu, materia subiu, as axudas cada vez recortanas máis, todo nos leva, vai nos levar a cerrar. Moitas explotacións vamos a ter que cerrar, porque non damos subsistido. Os recortes da PAC, a fauna, todo xoga en contra nosa. É que a nos estamos pagando 5,60, 5,70 o kilo de carne, cando está a 6,20 están os costes de produción. Estamos producindo por baixo dos costes de produción. Non nos vale a pena estar traballando para que nos paguen eses precios irrisorios que hai. Miña muller ten que traballar fora. Fai sustitucións de correo, cando a chaman e traballo na explotación. Non dá, o margen comercial non dá para máis, é o que hai, Por iso digo que se non se paga de outra maneira isto, apaga, vámonos. Relevo generacional, por exemplo, no meu caso, nada. Non, porque como siga así, non dá para ter a familia. É o que hai. Eu se non sacaron o segundo traballo na explotación, non lle podía pagar os estudios aos fillos. E é moi triste. E aquí estamos, somos negocios, temos un negocio e somos profesionales. E eu, polo cual, que me perdonen, pero ou se paga un produto como é debido, isto vai cerrar todo.